A necesidade de compartir unha cultura propia fixo que a colectividade galega se organizase en centos de asociacións. A primeira foi o Centro Galego. Naceu dunha homenaxe a Pascual Veiga e transformouse nun gran hospital e nunha plataforma para a cultura, o pensamento e a política. Un dos escenarios da Galicia ideal de Castelao, que nos anos 40 falaba desde aquí dos ideais e da loita do pobo galego. Castelao xa vivira na Pampa sendo un cativo. Seu pai tivera unha pulpería e anos despois o exilio levouno de novo ao lugar no que pasara a súa nenez. El soña con ir a Bos Aires. El soña con ir a Bos Aires non só por unha cuestión de que ali estivesen os seus amigos, moitos seus amigos de infancia, senón tamén polo feito de que el era perfectamente consciente de que en Bos Aires era onde existía unha especie de pequena sociedade civil galega nun medio urbano que podía servir perfectamente de plataforma para a difusión dun proxecto político e que podía ser precisamente unha capital da Galiza ausente. Raúl Expósito naceu aquí, no Hospital do Centro Galego. É un home tremendamente apaixonado que viviu desde neno a loita por levar a Galicia os logros sociais e políticos que eles construían desde Bos Aires. Por iso nos leva emocionado a un lugar de especial significado, a habitación na que Castelao morreu en 1950, un lugar que permanece no tempo, un lugar de culto. É un home que marcou o camiño, o verdadeiro camiño da galeguidade. É un home que falou dunha Galicia ideal, o dereito á autodeterminación. Ter o noso idioma e que se respetase como tal, ter os íconos patrios como é o himno, a bandeira e o escudo. Non era tanto que estábamos a pedir que se nos deixase traballar, que se nos deixase pensar libremente. Isto é o que pedía Castelao. E por iso estaba no desterro, por defender a súa terra, defender o seu idioma, defender a súa etnia galega, que é a que temos que defender, que é a nosa. Que diría Castelao da Galicia de agora? Ti que crees? Castelao, coido que hoxe diría, esta é a Galicia nosa. Él decíame, cando un entra na habitación, nesta habitación, sale cambiado. Sí. Que cambia? Sintes, psicolóxicamente te das conta que estás diante de algo máis que un guieiro, algo máis que o facho. Aquel home que, dices, injustamente non pudo levar adiante a súa vida no país que lle corresponde. Como de onde está o concepto de patria? Porque, que injusticia? A máis do que plantexaba políticamente era perfecto, que injusticia. En columna detrás de Castelao, todo ese 30% da nosa poboación que tuvo que se largar.